A partires de mañá chega unha nova vaga de frío polar que entrará polo noroeste peninsular e que podería deixar neve en cotas por riba dos 400 metros. Non hai previsión de chuvias, polo que, segundo afirman dende a Axencia Estatal de Meteoroloxía, continuemos cos ceos despexados, pero, iso sí, con moito frío. Pues bueno, todo sea bienvenido. Bienvenido. Sí, preparados estamos ya para el frío con tantos días. No me digas eso, por Dios, no me digas eso. Bueno, pues a sacar chaquetitas de pelo, que tengo en casa muchas, y a ver qué se hago. Bueno, pero contra eso non hai recurso ningún. A naturaleza manda e así hai que aceptalo. Bueno, hai que leválo así con moita paciencia, pero bueno, ben. Os ventos serán de compoñente norte, polo que dará a sensación de que o frío será máis intenso que estes días. Dende a EMET creen que será no fin de semana, concretamente a partir do sábado, cando as temperaturas comezarán a remontar e os termómetros a subir. Bueno, a mí con tal que no llueva, no pasa nada. Hola, que veña calor. A mí, sí, eso sí que a mí gustame máis a primavera que o inverno. Aguántase ben o frío e aguántase ben o calor. As provincias de Ourense, Lugo e A Coruña parece que son as que máis están a sufrir os efectos desta vaga de frío, deixando nalgúns puntos ata 9 graus baixo cero. Na provincia de Pontevedra as temperaturas foron moito máis suaves, segundo apuntan dende Meteo Galicia, aínda que tamén se rexistraron valores baixo cero, como foi o caso de Lalín, -4,9, Ponteareas, -4,5 ou Cotobade, 2,6.